Benvidas, benvidos, benvides. Que tal? Ela é a Laura Losada, a guitarrista que acabamos de escoitar, despois falaremos dela. Hoxe estou un pouco nerviosa, porque nadie sabe que presentar unha gala sempre é moi difícil. Porque todo chega sempre á rente da hora. Noemi sabe, porque estuve ainda comigo dicindo os últimos nomes que iban a entregar. Especialmente estou nerviosa porque no grave a xente conóceme. E despois falan. Entón é máis nervio aínda. Pero, bueno, queríamos dar a benvida a esta 23ª edición dos Premios Meca, que levan xa 23, dentro de nada cumplen as bodas de prata. Noemi xa está argallando cousas moi chulas, parece ser. Non quero crear expectativa, Noemi, sinto. E queda nada para eses 25, pero quería tamén contarvos así un pouco de todas as edicións anteriores, algúns nomes dos que foron galardoados, porque xa moitas delas xa son conocidas por todas, e porque ainda quedan moitas edicións máis, seguramente. Algúns deses nomes foron a mestra Lola Ferrer, as matronas Dona Pepucha e Dona Lucinda, a Lolita Ajín, a Mari Carmen Cacabelos, que foi presidenta de Érgete, a Adelina por ser unha pioneira no cultivo ecolóxico, tamén se lle entregou o premio a bateeiras, a mariscadoras, a remeiras, e a tantas outras que virán, porque os premios Meca, como dixen antes, xa son unha institución. Vamos a presentar a Laura Losada, que antes só dixen así que se chamaba así, para darlle o protagonismo que merece. Laura Losada comezou os seus estudios musicais no Conservatorio Reveriano Soutullo de Ponteareas e en 2008 trasladouse a Salamanca para estudar no Conservatorio Superior de Música de Castilla y León co concertista Hugo Geller, que sin geada e sin seseo sería Hugo Geller. E non sei moi ben como se di, pero xa despois googleades que para iso é. Cursou o máster en formación de profesorado na USC, traballou como profesora no Conservatorio Histórico de Santiago e actualmente é profesora na Escola de Música do Grove. Así que, por favor, dadelle un aplauso que de antes foi... Eu tamén quería falar de algo, é que os premios Meca están moi ben, e os premios e os recoñecementos ás mulleres e ás persoas diversas están moi ben, pero que ojalá que chegue o día no que non nos teñan que dar premios, porque a igualdade, a diversidade e todo iso que sale nos libros e que queda moi ben, sexa real. Pero, pode ser. Pero tamén quería falar de que non perdamos o humor, porque ás veces énchense nos ovarios dunha maneira... ou non? Claro, é que é cansadísimo, Falar con señores é cansadísimo ás veces, pero non se pode perder o humor, porque o humor é o que nos dá a vida. E eu vou a contar dunha muller que non perdeu o humor, por moito que se meterán con ela. Vou falar de Lucinda. Lucinda é da parroquia de Pincelo, en Chantada, xa morreu, xa está no outro mundo, pero ela tiña moito humor. Lucinda era unha muller do que se di C40. Onte estuve en Santiago e tuve que explicar o que era C40, pero no Grove se cadra non fai falta. Non, verdad? Se alguén non sabe, explico, Se hai extranjeras en el público. Non sabes o que é C40? Pois que ten sede, pero non de ajo e de viño, mar ben. Ten bastante sede. E aquela muller, Lucinda, era unha muller moi agradable, moi boa persoa, decíame Digna, que foi quen mo contou, Digna do Provisorio, tamén dali da mesma parroquia. Ela decíame, era moi boa muller, pero tiña un pequeno defecto, que é que cando lle tiraba do viño era mal falada. Pero mal falada. Con dixirlle que lle chamaban a papuxa, porque lle decía, ráscamate. Bueno, o caso. Lucinda era unha muller moi boa muller. Había un cura ali naquela parroquia que lle chamaban Don Dejerto. E o cura Don Dejerto tiña unha manía, e é que non lle gustaba nada a xente prove. Dáballe rabia a xente prove, como que non lle gustan os kibis ou os kakis. A ele non lle gustaba a xente prove. Entón, cada vez que vía aquela muller, a Lucinda, que andaba sempre pois non moi ben arreglada, se cadra un pouco falta de higiene, e sobre todo moi desabrigada. Ela, aquel cura Don Dejerto,
dáballe unha rabia mi madriña do carro. Entón, un día, estaban no adro da igrexa, a saída da misa de 12, e de súpeto apareceu o cura, e estaban todos ali, e tamén estaba Lucinda. Entón, o cura achegouse a donde Gert ou a Lucinda e díxolle: «Ai, usted siempre tan desabrigada con el frío que hace y este clima que tenemos. Mira, ahora le hay unas mantas eléctricas que son una maravilla». E díxolle ela: «Xa. Sabe que pasa, donde Gerto? Que eu non lle son de manta eléctrica. Eu sonlle máis de calor natural». E aquel día, con todo o humor que ela tiña, Lucinda calou bocas. Eu quería darlle unha homenaxe aquí a Lucinda e a tantas outras que me contaron e me siguen contando, porque eu son gracias a elas, porque eu podo contar porque elas me contaron. Así que, por favor, un aplauso moi grande para Lucinda. E agora sí, non me enrollo máis, que aquí hai moita xente que ven a ser galardoada e eu son un simple de puzzle que vai dando paso á xente. E vamos a pasar xa á primeira homenaxeada de hoxe. Ela é Patricia Sánchez. Patri Solla. Xente non aplaude, non lle sabe o apellido. Ela é Patricia Sánchez. Ela é Patri Adorrasu. E Patri Adorrasu, dadle un aplauso a moi grande a Patri. E Patri Adorrasu hoxe aquí está porque é un pilar fundamental dese club. E non só é un pilar fundamental dese club, é un pilar fundamental do balonmán. É un pilar fundamental do balonmán, é un pilar fundamental da vida da xente coa que se relaciona a Patri, porque fales con quen fales, parece que todo o mundo fala ben dela. E hai xente que lle pasa eso, non lle pasa a todo o mundo, pero a Patri pásalle, e iso é algo que hai que celebrar. Patri, eu estuve a informar, chamina, molestina, tardísimo, ela ainda estaba ali con facturas e cousas no club, e eu dixen: non te preocupes, logo cando poidas mándame un audio. E ela moi nerviosa mandoume un audio. Eu dixen: non te preocupes que desto eu sacarei algo. Pero eu logo puxenme a investigar, que para iso me pagan, porque eu hoxe aquí miño paga, quero que os saibades, non minto. E Patri contoume de que os inicios non foron tan fáciles, porque ser unha muller no deporte, na altura, non era tan fácil. Ela empezou con 17 anos, poca broma, e non era tan fácil. Entón, tamén contou nunha entrevista na Voz de Galicia, que para que vexades que eu me informo, que ao principio ela foi das primeiras árbitras mulleres e que moitas veces tiña que escoitar a máis dun falar tonterías desde a grada. Ela decía: eu sempre fui moi chulita, porque a mí mandábame para a cociña, decíame: vete para la cocina, que es onde tienes que estar. Eu encarábame e dicía: non vou para a cociña nada, que quero estar cerca de vos para vervos a cara cando me insultedes. Esa é Patri Solla. E agora sí, non me enredo máis. Imos ver un breve vídeo da xente que fala de Patri con todo o cariño que pode falar alguén que admira a outra persoa. Hasta me emociona e todo. É que a mí non se me pode chamar para estas cousas de homenaxar a xente. Vamos dar paso ao vídeo porque van a falar as que a conocen de primeira man. Moitísimas gracias. David, podes poñer o vídeo. O primeiro que se me acaba unha persona que sempre vai a medio evolución, non? Unha persona super
Patri é unha persona importantísima dentro da historia do balonmán, do Rasueiro, porque a Patri eu conocí con 17 anos, ela viña de xogar nas escolas, e cando me tocou a mí un rapaz de 25 anos que era presidente do club, ela foi unha das primeiras detectivas que tuve, sobre todo muller, tuvo que pasar unha parte importantísima do club que foi cando veio a selección española, olímpica, a concentrarse na Bosnia, na foi parte importante desa concentración sino a nivel persoal, unha persoa que sempre está con na cara, sempre está axudando, preocupándose por todo, uns valores que fai falta moito no deporte hoxe en día, simpatía pura. Pois Patri é reconocida a nivel galego, pois todo o mundo se refiere a Patri con moito cariño, está moi implicada sempre, estuvo a selección española há 10 anos adestrando no Rasueiro para prepararse para unha competición oficial, estaba aí, falou co adestrador, calquera cousa que necesite calquera persoa, ela vai estar aí para axudar. Al final, cando leva moito tempo e que está aí sempre ao pé do camión e dando todo polo balonmán, pois pouco a pouco van facendo a súa relevante e van sendo considerados por súa importante, non? Patri ten moita importancia no balonmán, non só femenino, no general, no femenino, podría decirlo porque estou xogando tamén a balonmán, despois, sendo directiva, xa me parece que no ano 2005, pode ser, estuvo con Rasonares, foi unha parte importante. A vida de Patri sin o Rasueiro, e o Rasueiro sin Patri, é que son circunstancias, teñen que ir. Eu non vexo camiño así. máis activa e de todas as cousas que me gustan e moi cariñosa. Eu creo que Patri merece este premio grande, este premio pola súa trayectoria, xa non só dentro do Rasueiro do balonmán, aquí na profesión do balonmán en xeral, polo seu tesón, o seu carisma, o seu cariño, a súa forma de ser, os seus valores que eu creo que merece. Pois nada, Ramón, muchísimas felicidades por este premio e ojalá siga resultando do balonmán e de todo o que se aporta, pues moitos anos. Un bequillo. Patri, todos te conocemos e compartimos vivencias contigo no Rasueiro, creemos que te darás siempre. Un abrazo gigante. Sí, pues aquí estoy sencillamente para decirte lo espectacular que eres. Y nada, disfruta de este día, es un gran reconocimiento que tú te mereces y poco más que decir, sister. Te voy viendo por casa.
Y nada, lo único que sí me pica un poco la mala leche es que ese pelazo que tienes, me voy a recordar. Hola, como presidente de Rasoeiro y después de haber compartido tantos momentos, puedo decir que para mí ha sido un honor trabajar contigo. Y qué decir tiene que este premio es más de justo es merecidísimo. Si tus vecinos supieran la labor que haces, no solo con nuestro querido Raso, sino también en la promoción del deporte en Obrore, no te darían un premio, te harían un documento. Felicidades, Pati. Un premio máis que merecido. Alegro moito. Noraboa. Unha felicidade, Pati. Premio merecidísimo por tu trabajo. Muchas gracias. Un abrazo grande. De parte de los equipos técnicos, queremos darle una enhorabuena. ¡Felicidades, Pati! E agora sí, que suba Patria de Raso, por favor, un aplauso moi forte. Ai, mi madre, se me faz sempre chorar, choro. Ben, e vamos facer entrega deste premio a Patri, membros do Consello Local de Igualdade, e para iso van a vir María López, Alejandra Lamas, Pili Naveiro e Lola Montes. Así que, por favor... Patri, podes falar aquí se queres unhas palabras, eh? si podes, queres que xa cuánto xeis, vamos. Ai, que nerviosa, por Dios, me puxo, eu. Muy chulo quedó el vídeo. Bueno, decía antes que yo estoy acostumbrada a estar en el pabellón de aquí y el pabellón de allí, pero no aquí en el medio. Me desenvuelvo mejor en otras pistas, no en estas. Pero bueno, sí que es verdad que quiero pues agradecer sobre todo a mi familia, porque saben que muchas veces los dejé en la mesa comiendo, celebrando cumpleaños y yo, no, me tengo que ir al pabellón, o sea que eso es sobre todo. Y desde luego los comienzos, como dice Keiko, pues si no me hubieran cuidado también pues todas esas directivas en el 84, con Keiko, Paco Luis, Gerardo, Prol, pues no estaría hoy aquí. Y bueno, sí es verdad que como mujer de aquella, en lo del arbitraje, era algo que me apetecía, pero bueno, veo que no se avanzó nada a día de hoy con el tema de la mujer en el arbitraje o en otros campos, con todo lo que está pasando. Y bueno, quiero agradecer en todas las directivas que estuve con Capello, con Javier Sánchez, con todos los momentos buenísimos que viví, fases de ascenso, con Quito, con los seniors, con las Rasunais, con los veteranos hoy día. El mayor premio, desde luego, son todos los niños pequeños que me reconozcan en la calle. Mira, a profe do pabellón. Porque claro, algunos me preguntan, me ven en el pabellón y me preguntan, me dicen, mira, yo te veo por aquí, pero ¿qué es lo que haces? Claro, ¿cómo le explicas a un niño pequeño
mira, para que tú estés aquí, yo hablé con tu madre, con tu padre, hice tu licencia, hicimos, o sea, se ve el trabajo casi siempre de los entrenadores, los jugadores, pero no se ve el trabajo de atrás, el trabajo que conlleva, pues eso, papeleo, comprar esparadrapo, comprar, o sea, todo lo que lleva un club. Entonces, sí agradezco este tipo de premio porque veo que se valora un poquito el trabajo desde atrás, que digamos es el trabajo un poco sucio, pero el club no funciona si no hay nadie detrás haciendo todas esas labores. La verdad es que, a ver, ahora llevo 20 años seguidos, he vivido esos momentos buenos como con el tema de la selección, el tema de fases de ascenso, tanto masculino y femenino, pero bueno, ahora mismo llega un momento bastante doloroso emocionalmente, a nivel personal, porque yo todos los jueves tenía a Andrés conmigo. Y se lo quiero dedicar a él, porque, bueno, el deporte te da cosas buenas y sí, momentos malos cuando hay, pues eso, deportivamente hablando, pero a mí esto, pues es lo que, no sé, daría cualquier cosa por poder ver a Andrés entrar por el pabellón y ver el WhatsApp de él, los chistes de él y bueno, se lo dedico a él y a su familia. Muchas gracias. Moitas gracias, Pati. Podo pedir que me lo ledes isto? Bueno, isto é teu, pa sempre. Moitas gracias. Podes sair por aquí, sair por aquí mellor. Sí, gracias, Pati. A min tocoume presentar moitos premios, de feito, últimamente, cada vez que chamo a miña nai, dixo, non, vou presentar un premio, vou entregar unha cousa. E a verdad que nunca estuve en a piques de chorar desde que empezou tantas veces como neste. Entón, a ver si, por favor, podedes baixar o nivel, porque eu teño que aguantar hasta o final. Así que, nada, moitas gracias por todo, Patri. Bueno, é difícil non emocionarse con estas cousas. Esperad, me perdí. Agora imos escoitar a Laura Losada, pero non ela sola, a guitarrista. Tamén vai acompañar a Rita Dorado e van nos interpretar Anda Jaleo, con letra de Federico García Lorca. Laura, xa vos falín dela antes, pero quería vos falar tamén de Rita. Rita Dorado é originaria de Galicia, como a min. É unha artista polifacética cunha exitosa carreira como cantante, directora e trompista. Formada no Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra, destacou en diversas disciplinas musicais, obtendo premios como primeiro premio no concurso de composición musical Manuel Quiroga. Desde pequena participou en coros infantís e agora é directora da agrupación coral San Miguel de Lores. Aínda que comezou como trompista en diversas bandas, atopou a súa vocación no canto, destacando en eventos locais e regionais. O seu talento e dedicación consolídana como unha figura emerxente na música galega. E deixo-vos con elas.
Moitas gracias. Si non proxecto, que para iso me mandaron a estudiar o arte dramático. Agora imos dar paso á 14 edición, este ano fixos a 14 edición do concurso de fotografía convocado polo Consello do Grove polo 8 de marzo, polo mes das mulleres. Este concurso de fotografía intenta dar visibilidade ao facer das mulleres en diferentes eidos, tanto no social, como no laboral, como no político, como no artístico, como no creativo, no óseo. E a continuación xa me podes poñer. Vese? Sí. Ok. As galardoadas de hoxe non poden estar connosco, daquela vou nas nomear e vamos a poñer un pequeno vídeo onde se ven as fotografías premiadas. Pero así non podo ler, porque non se ve claro. Bueno, lédelo aí en baixo, e despois dixo cando... Gracias. No, apaga, logo dixo. E agora sí, vou nomear as premiadas. O terceiro premio é un home. Salvador Linares Fernández levou o terceiro premio. O segundo foi para Miguel Planels, creo que é valenciano, que fan ese L raro. Miguel Planels Saurina. Bueno, igual non o dixo ben, sinto moito, sei, gallego e pouco máis. O primeiro premio foi para Margarita Ibáñez Durán. Así que un forte aplauso para as premiadas. E vou dar paso agora a Rita Dorado e Laura Losada, que nos van a interpretar. Esperade que teño apuntado por aquí, a ver se non... Hai moito movimento, igual fixen algo mal. Vanos a interpretar Hijo de la Luna, de Mecano, un clásico, vai. Un aplauso non corto.
Que artistas, a continuación, imos a dar paso ao premio colectivo deste ano, dos premios Meca. Ahora vou, O Festival Nos Seus Pés, que é o premiado neste premio colectivo, vou intentar, agora sí, se cadra chove. Xa está, vou non dicir, é probable que faja. Pero, ahora lévase visibilizar estas cousas. Entón, eu como son muller do meu tempo, pois vou non facer. O Festival Nos Seus Pés, como ben me dixo Mar, nacía dunha utopía. E co obxectivo fundamental de poñer en boca de todas, e todos, e todes, e todis, e todo o mundo,
os dereitos das refugiadas, non? Das persoas refugiadas, que parece que viven noutro punto do planeta e non pasa nada. Pero se cadra non están tan lonxe de nós. Sobre todo que a vida dá moitas voltas, e que cada día pode pasar calquera cousa e podemos acabar nós nunha situación perigosa. Entón, para min este festival eu tive a honra, ademais de estar nunha das primeiras edicións, non me acordo en que ano foi, e foi unha cousa como moi bonita. E por iso me fai especial ilusión, porque hai proxectos cos que eu conecto especialmente. Este é un deses, e como eu fago todo desde lo emocional, por xa estive. Este proxecto, no seu inicio, pretendía dotar de fondos, porque Mar estuvo en Grecia no campo de refugiadas. Mar era promotora de todo isto, pero logo son unha gran familia interxeracional, decían. Iso é moi importante, porque ademais hoxe en día parece que todo está como separado, non? Os pequenos van por un lado, de 0 a 3, de 3 a 6, de 6 a 10... E resulta que hai proxectos nos que ten cabida todo o mundo, independentemente da idade que teña. E iso, pois, é algo moi importante a destacar. Esta gran familia nasceu, pois, coa necesidade e promovida por Mar Benavides, porque ela estivo no campo de refugiados de Atenas, entrou en contacto co proxecto Elea, e o que se dou conta, como nos damos conta moitas de nós de moitas cousas, de que o problema máis grande que tiña este proxecto Lea era que lle faltaban fondos, non? Porque os cartos van para outras cousas, van, eu que sei, para Altri, por exemplo, non? Ou... e non van para as cousas importantes, e isto non é unha cousa que pasa só en Galicia, sino que tamén pasa en outros sitios. E agora, finalmente, ese campo de refugiadas acabou por pechar, como moitas outras cousas que pasan neste mundo, pero agora elas siguen colaborando con outra ONG que se chama Proemaí, e na actualidade poden seguir colaborando con as persoas refugiadas a través desta asociación e mandando os cartos alá. Eu tamén quería dicir, porque non lle dan nos seus pés un premio Meca por calquera cousa, danlle nos seus pés porque resulta que as mulleres somos as que sostemos os coidados. E que máis coidar que ter conta das persoas refugiadas, non? Entón, o equipo fundamental de... Os que están... Escoitei unha entrevista que lle fixeron aquí, que logo veredes, as que están nos mandos son principalmente mulleres. Entón, que máis merecido, non? Que lle den este premio Meca. Xa van aló 6 edicións. A do 2017, tasa 8, tasa 9, 22, 23 e 24. Mar non anda por aí, dixeno ben. Estás aí, Mar? Aí está aquí, non te vía. Ai, é que... Ai, que te puxeron moi longe. Vale, díxeno ben. Bueno, se non despois rectificas que tes un micro. Vale, así que nada, eu non digo nada máis, moita longa vida nos seus pés, porque... sí, unha cousa. Xa que teño aquí a toda a corporación, é un rollo, porque a unha danlle poder e fala pa diante. Bueno, quería dicir así que a ver se podemos agilizar un pouquiño máis o que é a comunicación co festival, podemos deixar acortar os tempos. Non fai falta 10 meses para dicirle que sí, que lle concededes a carta. Vale? Así que anotad aí. E agora sí, imos dar paso a un vídeo no que as persoas de nos seus pés pois van falar de nos seus pés moito mellor que a min, que para iso son as que o fan. Moitas gracias. Nos seus pés está como, non sei, unha pequena ilusión, por lo menos para min, do que sería unha boa vida, unha vida de compañerismo, de buscar que as cousas funcionen e que todo salga para ella. Para mí eso é unha das mejores cousas que nos seus pés. Nos seus pés comezou sendo un festival solidario, onde hoxe sigue sendo o mesmo, pero agora xa podemos dicir que somos unha asociación. O que se fai a través deste festival solidario que se está organizando agora xa no Grove é recaudar fondos para as persoas refugiadas.
Actualmente toda a donación, todo o recaudado, facemos a donación a unha ONG que se chama Proel. Nos espera nace de unha utopía e de creer que o mundo ten que ser moi xusto para todos e que cada granito de arena conta, entón a nivel local movilizamos e vamos a ser un festival multidisciplinar, onde hai cocina, hai música, hai arte, hai un montón de cousas durante o fin de semana, onde contamos con colaboración de gran parte do povo. A importancia de nosos pés son varias cousas. En principio que uneva un montón de xente diferente, diferentes edades, de diferentes oficios. Somos un colectivo que en ese caso somos unha familia casi. Ante as ideas de odio e a defensa hacia a intolerancia, hacia o non saber, nos expresos que pone na cara do veciño, a realidade que viven outros que parecen moi loxanas, fíjense que doen igual que a realidades que nos pasan no noso povo. Nos seus pés o significado que ten é realmente porte nos pés, na pel, desa xente que está pasando por unha situación moi complicada, que é o feito de salir dun sitio onde realmente está pasando moi mal, coa esperanza de chegar a outro lugar onde vai vivir mellor. Como nace? Porque todo necesita un contexto, ¿no? Por lo menos creo que nos necesita. Yo en 2016 decidí ir de voluntaria a Atenas todo el mes de agosto a un campo de refugiados, ¿no? Y unas vistas por esta ciudad. Y vi claramente que uno de los problemas más grandes do proxecto é a falta de cargos, ¿no? Como pasa na maior parte de proxectos. Lo primero fue muy emocionante porque la verdad no pensábamos que íbamos a tener tantísimos voluntarios. Es una conexión que en aquel momento, sin falar, parecía que todos transmitíamos o mismo. Eu penso que para a Vila do Roble nos seus pés é unha boa maneira de expresar a nosa identidade. Penso que nos seus pés máis o Grove están totalmente relacionados porque nos seus pés non podría ser sen o Grove, xa que foi o sitio onde se empezou a facer e onde se seguirá facendo. Entonces, penso que van, sí, totalmente ligados nos seus pés e o Grove. Para mí nos espero en este premio porque somos un colectivo, unha asociación na que traballamos moitas mulleres. O reconhecimento creo que para dar voz e tamén visibilidade a que cousas que ti te propoñes poden sair adiante e nos penso que é un exemplo perfecto de ver como comezou a como está o nivel de agora de grande xente involucrada e cada vez pois crecemos máis. Yo creo que nos pés de este premio porque hay muchísimas mujeres, sobre todo los cargos importantes, en la organización, y aparte hay muchísima colaboración de muchísimas mujeres de la organización. No, para ustedes, Todo prácticamente. E a persona que tivo a idea loitou por levar a cabo e que, sin hacer contra ela, creou toda a comunidade. Hola Elena, muchas gracias por hacer esto que hacemos todos. Espero que podamos seguir facendo muchísimos anos máis. Únicamente. Mas, sobre todo, dar as gracias por conseguir todo isto, porque creaches realmente unha familia, faz que todo isto sea posible, eres capaz de ter tempo para a túa vida persoal, para a túa vida profesional, e máis para nos seus pés, así que Moitas felicidades e, sobre todo, cada teñas un proyecto sempre adiante. Vai as cosas que sea
pero porque sea muller, alguna vez vai a surgir, e se non se proyecta, será outra. Sempre hai que ter proyectos tamén. Una felicitación y enhorabuena a todo el equipo que forma el negocio de ustedes y en especial a por el gran compromiso que habéis adquirido por continuar en esta sociedad. Gracias. De parte da familia de Germán, moitos parabéns a todas as mulleres dos seus pés por este grande premio que acabamos de recibir. Un abrazo. Hola, hola, ¿qué tal? Aquí estamos de la iglesia. Nada, enhorabuena por ese premio que me ha regalado. Me deseo muchísimas gracias por lo que faz, por todos los esfuerzos que ponéis todos para el festival. Nada, esperamos por todo. Un beso. Chao. Enhorabuena, equipazo, por el mismo de premio y muchísimas felicidades, gracias a todos. Enhorabuena por el premio. Ojalá que esto solo sirva para seguir mejorando y poder seguir sanando. Adri con para donar también. Felicidades a que sabemos todas que a Marta, de todos estos comentarios. Enhorabuena y que no pare de mostrar, ¿ok? Digamos, qué bonito que reconociese a Juan de Logolope, se reconozca o trabajo de un festival solidario para los refugiados, para la gente que necesita y sobre todo detrás de todos estos procesos hay personas bonitas y una de ellas es Mar. Yo especialmente hoy siento que enhorabuena Mar y en extensión a todo el colectivo que trabaja con sus pies. Hola, Chuy. Nuevamente los enfermos, que es muy difícil de hacer este recuerdo, para poder descargarse o dejar de reírse de Dios. Por la confianza que mostraron en este proyecto, en mí realmente, para poder hacer nosotros posible todos los momentos compartidos con cada persona, sea grupos, sea a nivel individual, que realmente nos den o apoyo incondicional y de feitos, porque non só é un apoio, un abrazo, un tipo de control, un apoio de feitos, de estar aí, de facer, de querer ir neste proxecto. E moitas gracias a todos. E agora sí, recolle o premio de nos seus pés, Mar Benavides e Circe, por favor, subimos. E moitas outras que se van a empezar a jadear, pero non sabíamos que iba a subir, entón os dixen así, e las van a subir e xa van subindo o resto. Como que non subís? Vine, que sodes unha morena. Adiante. Pasade que sodes unha morena e isto é o que ven justo na vida. Vedes por aí. Ah, igual que o Victorio Valdeiro. Agora sí, vai a facer entrega e ten carallo que chore bota, man. Bueno, perdón. Isto heredo eu de meu pai, que choraba viendo Los Serrano. Pois así é.
Vai a facer entrega do premio tamén membros do Consello Local de Igualdade. Por favor, que pasen Elisa Lamelas, Maite Jaliñanes, Rosa María Blanco e Susana Millán. Bueno, podedes falar se queredes e se non falades. Queres que che dame? Vale, espera que baixo isto tamén para que Eu son a contadora das cousas. Para que poida falar tamén Circe. Primeiro de todo quería decir que moitísimas gracias a todas as persoas, negocios, ao Concello, a todas as persoas que fan posible este festival, esta familia en realidade. E, bueno, eu traigo chuleta no móvil porque senón quedamos aquí pa semente, porque me enrollo moitísimo. Entonces, vale, hai 50.000 xeitos de vivir e pensar a vida, de ser nai, filla, amiga, familia, enemigas, parella, pero hai moi poucas formas de ser compañeira. Os días de nos seus pés non... Bueno, polo menos eu o vexo así. Non hai nais, amigas, fillas, familia, parellas. Eses días somos compañeiras. Recordémolo sempre e sexamos contundentes a que nos pon barreiras para selo. Ainda que, bueno, a veces en momentos así medio irracionales penso na guillotina, non? Pero bueno. Nos seus pés naceu coa idea de financiar económicamente un proxecto que traballaba coas persoas refuxiadas no que eu confiaba. E gracias, compañeiras, por confiar. E bueno, non sei que vai a decir, pero Circe, que tamén forma parte de nos seus pés e tamén está sempre botando man a man, colaborando, quere decir algo. Ai, moitas gracias, amor. Moitas grazas. Ala, levades. Aplaudille máis forte, home, que esta xente traballa moitísimo. Podedes ir un paso. Gracias, por ali. Dios mío. Inda vos foi, porque como me dera o berrinche, son de moquear. Bueno. Sinto, non me chamarades. Agora sí. Dale, aí, claro que sí. Agora sí, vamos a dar un aplauso moi forte, aínda non, a Laura Losada, que nos vai interpretar o último tema desta noite, vai nos interpretar a guitarra canción de las simples cosas, de Mercedes Sosa. Así que vou pausar Laura. Moitas gracias.
Moitas gracias Laura, que nada se vai. E agora vou dar paso xa estamos rematando, vou dar paso a Noemí Outeda, que é a conselleira de Igualdade, que nos vai a dicir unhas palabras. Un aplauso para Noemí. Vou facer tempo hasta que chegues, porque este escenario que nos puxeron aquí de tan grande levou o seu tempo facelo tamén, pero está se llegando moito uso tamén. Moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí acompañando as premiadas de hoxe. Como ben decía antes Atenea, o deste ano xa é a 23ª edición dos premios MECA. Naceron por alá polo 2002 e o seu obxectivo era darlle visibilidade a todas aquelas mulleres que rompían estereotipos, non? Que empezaban a cobrar forza en terrenos donde antes era totalmente impensables porque era predominantemente de homes. Desde logo o feminismo empezou moitísimo antes, porque para moitas persoas que parece que non teñen moi claro, feminismo non é sinónimo de ter odio hacia os homens, para nada. O feminismo é sinónimo de igualdade real en deberes e dereitos entre homes e mulleres. Desde logo conseguimos xa moitas cousas, desde aquel 1831 con Clara Campoamor, donde por fin puidemos as mulleres votar, porque antes non podíamos votar. Antes non podíamos abrir unha conta no banco, tiñamos que ter o permiso dos nosos homes ou tiñan que ser eles. Antes non podíamos conducir, tiñamos que ser trasladadas. Se queríamos ir a Pontevedra ao médico, tiñan que levarnos porque nós non podíamos conducir. Ni siquiera podíamos poñer pantalón. Estaba prohibido que vestiramos pantalón, tiñamos que vestir faldas. E desde logo, pois, o noso traballo era a casa, o cuidado dos descendentes e ascendentes, a limpieza e pouco máis. Pouco a pouco fomos demostrando que iso non é así, que as mulleres somos tan válidas ou máis, en moitos casos, que os homes para ocupar certos cargos de relevancia. E así, pouco a pouco, fomos despuntando en todos os ámbitos, no social, no cultural, no profesional e no deportivo. Conseguimos non solamente poder pertencer, o sea, participar en todos os paus deportivos, sino que ademais conseguimos, aparte de ser xogadoras e boas xogadoras, conseguimos ter postos de relevancia. Conseguimos ser árbitros, conseguimos ser xueces de mesa, xueces de línea, conseguimos ser entrenadoras, conseguimos postos no equipo directivo como tesorera, como secretaria e, sobre todo, estar aí formando durante anos e anos a moitos rapaces e rapazas, porque o fundamental do deporte é o deporte base. E isto é polo que hoxe foi galardonada, reconocida e premiada Patricia Sánchez Solla, máis conocida como Patri Solla, a miña veciña, pola parte de atrás mirámonos pola ventana. E desde logo, quería decirle a directiva do balonmán que se tendes pensado cambiar pronto, a mellor proposta para presidenta é Patri Solla, desde logo. Noraboa, Patri. E desde logo tamén demostramos que as mulleres somos capaces de moito máis. Somos empáticas, somos solidarias
e gustanos mirar polos demais. E tamén demostramos que sendo rapazas, pois somos quen de coller un avión ou calquera outro medio de transporte e marcharnos e ir a coñecer un campo de refugiados, como é o caso de Mar Benavides. Ela foi e decideu que quería axudar a esas persoas. E entonces, pois, tiña o claro. Chegou ao Grove e foi quen de convocar a un grupo de mulleres e de homes tamén, que tamén hai homes, pero polo general son mulleres. Foi capaz de convencelos e de formar esta agrupación, esta asociación que se chama Nos Seus Pés. E eles, pois, todos os anos se reúnen para facer actividades, reúnen a moitísima xente a parte do grupo que son habitualmente e eles, pois, son quen de reunir esas axudas materiais e inmateriais para todas aquelas persoas refugiadas. E por eso hoxe tamén, pois, levan un premio Nos Seus Pés con Mar Benavides á cabeza. Noraboa, moitos parabéns e espero que sigades, pois, traballando e facendo esta labor durante moitos anos máis. Tamén quería falar un pouco do concurso de fotografía. Este ano foi a 14ª edición e, como ben decía Atenea, pois foi un pouco para darlle visibilidade ás mulleres, non? Nas 3 fotos ganadoras deste ano vese ben. O terceiro premio, unha muller montando unha besta salvaxe na Rapa das Bestas. Seguramente hai máis mulleres que o fan, pero fotos donde se amose unha muller pois intentando domar a unha besta salvaxe, creo que hai poucas. Na segunda fotografía, unha muller redeira. Nós que somos un pobo predominantemente mariñeiro, donde hubo moitas redeiras e aínda queda algunha, pois demostra o que era a vida do mar, non? O home era o mariñeiro que iba ao mar e a muller era a que facía, a que ataba, a que remendaba as redes. E o primeiro premio, pois unha muller indígena, que é pois, un exemplo de empoderamento, un exemplo de liberdade, non? De poder andar polo mundo como un quere e non baixo pois, a batuta de ninguén. Así que nós o que queremos é conseguir que este premio de fotografía sexa un referente non solamente no Grove, sino pois en toda Galicia, como non. Este ano participaron un total de 60 persoas, entre homes e mulleres, e presentáronse un total de 149 fotografías, o cal non está nada mal. E xa para rematar, non me quero estender moito máis, porque a min denome 5 minutos. Igual me estendo un pouco máis, pero creo que a ocasión que o merece. Pois quería agradecer, como non, as miñas compañeiras do Consello Local de Igualdade, que, bueno, somos un pouco as que estamos traballando para facer estes actos. Nos, no día 8 de marzo, pois temos pois unha serie de actividades que temos organizadas durante todo o mes de marzo e os premios Gala de Premios MECA suele ser a actividade principal. Xa estamos preto dos 25 anos, pero espero que, aínda que os premios non sabemos o futuro que ten, non sabemos se vai a durar moitos anos máis ou non, pero que sí sabemos é que isto para o ano non vai a desaparecer. Como ben decía Atenea, o normal sería que a muller sexa despunte en calquera tipo de actividade da vida cotiá fora algo normalizado, non tuvera que ser pois algo especial que unha muller poida facer o mismo que un home. Pero como sabemos que, aínda que se conseguiron moitas cousas, aínda nos quedan moitas cousas máis por conseguir, pois temos que seguir loitando, temos que seguir pois traballando para que máis antes que a tarde, pois chegue esa ansiada igualdade real. Eu quería aproveitar para agradecer a todas as mulleres que estades hoxe aquí por acompañarnos en este acto, pero sobre todo agradecervos aos homes, porque coa vosa presencia hoxe aquí non solamente estades demostrando que vindes a acompañar as premiadas, sino que significa que tamén estades con nós nesta loita. Moitísimas gracias a todos por estar hoxe aquí e espero que sigamos loitando para que esta igualdade sexa real e completa. Moitas gracias. Gracias, Noemí, por las súas palabras. E queremos dar paso a José Cacabelos, o señor alcalde, que vai tamén dicir unhas palabras.
Que é grande, todo o percorrido que hai que facer. Un aplauso aí, boa. Que se non este vai ser eterno. Moi boas tardes a todas e a todos. A verdade é que estaba dudando moito se subir ou non, porque sería día recoñecemento da muller, pero sí que é necesario que os homes tamén estemos presentes e falemos. Antes de trasladarvos unha reflexión, dúas aclaracións hoxe, de cara á organización, casi pedir disculpas porque creo que en cada butaca hoxe tiña que estar un paquete de Kleenex, porque gala máis emocionante que a de hoxe poucas veces, e tanta sensibilidade e emoción. E despois quería facer unha aclaración, parece que hai unha certa confusión, pero quero facer unha aclaración a ver se por fin xa queda totalmente determinada. A carpa nos seus pés sempre, sempre, sempre está reservada. Sempre. A carpa dos seus pés está reservada unha semana posterior de que remate a festa do marisco. Cando sacamos as carpas a concurso, sempre, sempre, sempre pedimos unha semana máis para as carpas nos seus pés. Por lo tanto, que ninguén tiña dúbidas, que nos seus pés vai a seguir adiante co apoio de todo o Concello. E ora, se me permiten unha pequena reflexión, moi brevemente, porque creo que, sinceramente, as intervencións precedentes, tanto das galardoadas como da concelleira, como da propia presentadora, a condutora desta gala, que, por certo, parabéns aos que organizaron esta gala. O 8 de marzo, Premios de Igualdade, que significa? Pois, eu penso que significa tomar conciencia. Principalmente dirixirme aos homes presentes aquí nesta sala. Tomar conciencia de que? De onde estamos e de onde vimos. Vimos de unha sociedade non tan lonxana donde o home sempre, sempre exerceu os seus dereitos. Sempre. E donde o home nunca xamais foi discriminado polo seu sexo. Nunca na historia. Nunca. Pero, en cambio, a muller, sí. A muller sempre, en moitísimos anos, en moitísimos séculos, foi, me van a permitir a expresión, un ser humano de segunda. E sometida ao home, ás directrices, aos pensamentos, ás ideas do home. Polo tanto, como ser humano, como persona, coa incapacidade de desenvolverse como a tal. Cousa que os homes nunca tivemos na historia da humanidade. E daí é necesaria esa reflexión. Por qué? Porque ahora estamos vivindo momentos que nos teñen que levar a esa reflexión. Fai unhas semanas facíamos un acto e unha actividade na Galería de Carlos Besada, onde alumnos e alumnas de arte dos diferentes institutos, tanto de Bizocas como Monte da Vila, facían unha exposición e trasladaban unha serie de ideas e de reflexións. E os que non pasaron por esa exposición, na verdad que yo recomendo que pasen, porque realmente é admirable a capacidade e o talento que hai. E unha das rapazas que interviña trasladaba o que significan hoxe as redes sociais. E dicía que nas redes sociais empeza a haber movimentos, por certo, moi machistas, comentarios moi machistas nas redes sociais, pero empeza a haber movimentos en Estados Unidos, como non, donde xa se traslada que a muller ten que volver a ser ama de casa, que o seu papel ten que estar no fogar, que non ten esa necesidade nin esa capacidade de desenvolverse como ser humano. E máis, empeza a haber unha corrente en Estados Unidos donde xa se empeza a trasladar que non é necesario que a muller vote. Para iso xa estamos os homes, para votar e por tomar decisións. Esta é a sociedade que estamos volvendo e están empezando a xurdir ideas que desde logo temos que parar. De tal xeito que a sociedade actual se trata, e máis que nunca, de defender a democracia, porque a democracia nos otorga dereitos, e os dereitos nos permiten exercelos, e as mulleres teñen os mesmos dereitos que os homes. Iso é ser feminista. E eu hoxe quero dirixirme aos homes presentes nesta sala.
Feminismo. Feminismo significa igualdade de oportunidades. E feminismo significa emoción, sensibilidade, determinación, a capacidade de considerarnos a todos iguales para ter as mesmas oportunidades e coa ambición personal de cada un chegar a donde consideremos. E iso non podemos esquecer, e contra o feminismo que está o machismo. E que é o machismo? Pois o machismo chamase, hoxe en día, creo que todos podemos identificar con nome e apelidos. Chámase Trump, chámase Putin, chámase Ucrania, chámase Israel, chámase avasallamento que están facendo contra Gaza, chámase o avasallamento que se está facendo contra as mulleres en Irán, en Afganistán e en moitos sitios do mundo. Eso é o machismo. Contra o machismo non nos queda outra que militar no feminismo. E eu penso que hoxe é o compromiso máis potente que calquer ser humano pode ter, pode coller e pode defender. Porque, ademais, como mostra Mar Benavides, que me vai a permitir esta expresión, e eu sempre que falo con ela e sempre que me ven polo despacho a falar nos seus pés, teño esa sensación desa muller casi frágil, con voz calmada, moi dulce, pero con unha determinación, unha capacidade e unhas ideas tan claras e tan coherentes que lle permiten sacar adiante coa colaboración de todas as mulleres o que son nos seus pés, porque nos seus pés sí ten nome de muller. E esa mesma capacidade, esa determinación a que comprobamos hoxe aquí con Patri Solla, desde os seus inicios, coa determinación de querer ser unha árbitra, de querer ser alguén no balonmano, no deporte. O deporte hasta agora tamén era espacio masculino totalmente. De tal xeito que non nos queda outra que estar no feminismo, participar no feminismo, porque é a forma de que esta sociedade sea mellor, e desde logo o temos demostrado aquí no Grove co recoñecemento de hoxe tanto a Patri Solla no mundo do deporte como Mar Benavides e todas as mulleres dos seus pés. Cando a muller se levanta, o mundo é mellor. Polo tanto, non nos queda outra. Sexamos feministas e pensemos e defendamos a igualdade, porque eso son os dereitos que como ser humano temos, e temos a liberdade, sin ningún tipo de violencia, de exercer os dereitos. Así que parabéns ás premiadas e, sobre todo, aos homes. Feminismo é o mellor compromiso que podamos ter. Así que a seguir traballando. Moitas gracias e nos veremos seguramente nos Premios MECA do ano que ven. Moitísimas gracias. Moitas gracias ao señor alcalde por dicir estas palabras. E agora imos facer unha foto de familia, entonces todas as galardoadas abren os seus pés e vos levantando que sodes unha chea delas. Patri, por favor, imos facer unha foto de familia, entón ide subindo mentre eu vou dicindo aquí cousas para facer tempo. Porque isto, pois é así. Ide subindo. Veña, o Consello Local de Igualdade, que non vos teña que chamar polo nome, por favor, que sodes moita xente. E apelidos tamén. A xente non lle dixen o apelido? Ah, perdón. De primeira, certo. Impacto. Poñedlos así que se verbejan. Veña, vamos. Eu non sei de poñerme, bueno. ¿A quién era? ¿Qué? Perdoade. Ah, que esperemos, que falta claro. Dadle un aplauso, por favor, a toda esta xente. Sí, no medio, poñedemos así que uso... E tal xuntadedes un pouco para aquí.
Vídemos un pouco así para diante, como se forades un equipo de balonmán. Contádemos para inmediatas que sois estades máis tedes mellores rodillas. Así que tal? ¿Dónde está o fotógrafo ou a fotógrafa? Que tal así? Perfecto. Podedes ir en paz, ido baixando, como non hai ido así despejando. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias a todas as persoas que decidistedes pasar un domingo pola tarde aquí con nós. Gracias por vir aos premios Meca. Eu quería tamén agradecer a todas as persoas que fan posible as cousas que pasan en riba do palco, porque moitas veces só se me ve a cara a min, por exemplo. En realidade hai moita xente por aí atrás que está traballando duro para que isto pase. Quería dar as gracias a Víctor, non sei como é o teu apellido, podo dicir Víctor Gallego? A Víctor Gallego de Mar de Fondo, a Bárbara que está na produción tamén, a David que anda por aí por atrás e puxo os vídeos, a Juan Carlos que está ali no control e me atendeu estupendamente cando chegín e puxo o micro dunha maneira perfecta. Tamén eu quería dar as gracias ao Consello Local de Igualdade por seguir traballando porque boa faltiña fai. Esperade, a ver se me falta alguén. No, penso que non. Xa está, todo o mundo. Bueno, a corporación que están aquí todos en primeira fila. Hai que darles tamén as gracias. Eu quería así dicir unha cousa, que é que ajollá estes premios nalgún momento deixen de ter sentido. E queríame despedir con unha copla que me ensinou María Contrajo, unha amiga e contadora de contos moito mellor que a min. Que ajollá que esta copla tamén deixe de ter sentido nalgún momento, porque o mundo se caga xa cambiou. E a copla di así: se canto chamanme tola, se río a divertida, pretelo mundo contento, non sei de que modo viva, non sei de que modo viva, válgame nuestro Signore, se canto chamanme tola, se río moito piore. Moitas gracias. Gracias por ativarme toda a tarde, que sei que non é fácil.